O primeiro andar do Auditorio Municipal de Ribeira acolleu os expositores das distintas entidades do municipio que participan na Feira da Educación, un punto de encontro de todo o tecido educativo, onde intercambiar e poñer en común experiencias ao tempo que dan a coñecer o seu labor. É un lugar de encontro de todos os centros educativos de Ribeira, donde nós como colexio podemos expresar ou publicar as nosas experiencias e coñecer o traballo que están realizando outros centros. Agradecer ao Concello e a xente que se encarga desta feira que a cidadanía poida coñecer non só as notas dos fillos, sino todo o que se fai ou case todo o que se fai dentro dos centros. Así o destacou o conselleiro de Educación no acto inaugural, destacando a implicación de toda a comunidade educativa. O feito de que estén aquí todos os centros educativos, tanto da educación regrada, ordinaria, como tamén doutros ámbitos, quere dicir que hai unha idea de que a educación, e creo que todos compartimos esta idea, pois é a clave do benestar dunha sociedade. Dá a posibilidade de que todos os centros teñan esta xornada de portas abertas para ver o que fan os demais. Eu seguro que lle fai a todos os centros pensar, que lle fai a todos os centros progresar, que lle fai a todos os centros pensar na programación do vindeiro curso, que outras actividades poda facer, porque isto é o que sirve. É unha ventana aberta a un traballo que se está facendo ano tras ano en todos os colexios. Ademais dos traballos expostos, a feira acollerá máis de 60 actividades ata o domingo. Espectáculos, concertos, exhibicións, obradoiros e todo tipo de iniciativas dirixidas non só a escolares, senón ao público en xeral. Vamos a ter 5 días completamente cheos de actividades donde vai haber mostras de todo tipo. Vai haber mostras de teatro, de música, de danza, de tecnoloxía, por medio da robótica, de idiomas, en fin, de artes plásticas. Con estas xa son 5 as feiras que se celebraron en Ribeira, cada ano con máis actividades e participantes.